Hola, sí, esto está funcionando. Bueno, boas tardes, moitas grazas a todos e todas por vir. Imos a comezar coa penúltima actividade destas xornadas cinematográficas, na que nos encontraremos cunha entrevista que realizará o xornalista cultural Ángel Suances ao cineasta Oliver Laxe, coñecido por todas e todos. Nada, simplemente quería lembrarvos que despois ás 9 temos a proxección do filme Cercalo, O espello de Andrei Tarkovsky, e que se non mercachedes a entrada, merquedes, porque é un filme que merece a pena ver, unha obra da cinematografía mundial que se non vichedes, deberíades. Gracias. Boa tarde a todas e a todos. Vou tomar eu a palabra, pero máis que unha entrevista, María, podemos dicir que é unha conversa, non? Vou me atopar máis cómodo, non? E creo que Oliver tamén, neste tempo de conversa. Estades a falar durante todo o día, aquí no Festival Internacional de Cinema de Bueu, sobre o tempo. E claro, cando un pensa no tempo e pensa no cine, di, isto é casi unha redundancia. Manexar o tempo no cine, ou deixar que non te manexe, en todos os procesos, ademais, é complicadísimo. E coido que imos facer como unha viaxe neste tempo, que é un tempo, ademais, breve, o que temos, para facer esta pequena viaxe alrededor do cinema de Oliver. E teño a sorte de estar aquí, non? E tamén para min é tempo isto. Para min, atoparme con Oliver hoxe, a 2022, é tempo, porque lembro os inicios, non? 2009, máis ou menos, non? Coa primeira curta que petou por aquí en Galicia. E entón tamén eu vou facer un xogo de tempo arredor diso. Boa tarde, Oliver. Que tal? O tempo agora ben, non? Houve sexta. Sí. E houve tranquilidade, fai bo tempo meteorolóxico fora. Ti ves esa viaxe, ves ese avance, iremos falando del pouco a pouco, pero por situarnos e por abrir o xogo, non? No teu cinema, ese tempo que foi pasando. Sí, claro. Vexo pues, como o traballo madura, cambia, muda, transformase. E ao mesmo tempo vexo cousas que non cambian de min, non? Bueno, de momento pareceme saudable polo de agora, non? Un tempo saudable que non hai que empezar aquí, pero sí que podemos dicir que tivo unha importancia nestas imaxes que igual algún non coñecedes, a maioría seguro que sí, pero bueno, imos empezar. A ver. Isto, para os que non vos situedes, é París número 1. Dame pena o sol. Non se ve aí. Non se ve máis. Aí está. Podes te quitar as gafas, Carmen? As gafas. Non me dá máis pena o sol, sin gafas. Ainda me dá máis pena o sol, di. É moi bonito, non? É bonito. A onde te leva? Bueno, Manuel e Carmen eran os veciños de Dalí de Vilela, os últimos que viviron. Isto, pues, rodei no que era en 2008. Uh-huh. Creo que marcharon ese verán. E, bueno, recentemente hai cousa de dúas semanas os trouxemos a Ili. El ten 90 anos, está moi, moi maliño. Levámoslo ata o Castro, que estamos ali pues, estudando, e, bueno, foi bonito. Cando che dicía que había cousas que non cambiaban, pois pues, esa é unha, non? Ese espazo é un espacio íntimo, biográfico, telúrico, é un, bueno, é un sitio onde me alimento, non? E me
inspiro e, bueno, onde vivo. E como está rodado iso? Xa, como hai montaña, que iremos vendo sucesivamente en todos os teus filmes, en todos os filmes hai montaña. Que importancia ten a montaña nese tempo? Logo falaremos dese o tempo que imprime a montaña ao teu cinema. Din ali algúns veciños co o corvo nace na pena e volve pa pena, ou tira pa pena, algo así. Din. Non nace na pena, pero bueno, casi. E aí hai, claro, aí evidentemente hai un formato de grabación moi concreto que fai que a montaxe se sea como é, ¿no? Pero non sei se tamén hai eses inicios, ¿no? De empezar a rodar, de empezar a probar, de situarse un, de ver como quere contar as historias e igual un pelín máis apurada. Apurada? Sí, no sentido de, bueno, unha montaxe máis. Sí, máis... bueno, son balbuceos. Eu estou filmando con a miña cámara, acabo de rematar os meus estudos. En ese momento, pois, filmando, creo, de maneira moi humilde, intentando entender que é unha imaxe, ou mellor dito, sentir que é unha imaxe, divirtíndome moito, ensimismándome moito coa imaxe. Eu creo que son un cineasta de imaxes, saboreo moito filmar ou traducir un espazo, unha cara en imaxes daquela. E tamén como me podo achegar un ser humano, que é un ser humano. Son momentos tamén de crecemento persoal, un pouco, non? É moi determinado a ir moi pouco a pouco, de maneira moi lixeira, coa miña cámara. Bueno, esta é a primeira vez que teño alguén que me pilla o son. Xa fixera algunhas curtas antes. Uh-huh. En fin, filmar aquilo que me parecía importante, fermoso, que moitas veces é o fráxil, non? É casi como un xogo esta curta. Quedouche algo aí por explorar que nos levará logo cando cheguemos ao que arde, non? É como un previo. Sí, isto, claro, a ver, non son un director que se fai citas a si mesmo ou que construe un imaginario, pero sí que despois de ver o que arde, sí que... O sea, despois de facer o que arde, cando volvo a ver París, sí vexo... cousas, non? Isto era 2007, era moito antes, 2007 fora o ano despois dos incendios de 2006. Eu tiña moitas ganas de filmar o lume en 99 a nosa aldea casi queima. De feito, o horrio da casa queimou cun lume que chegou ao pé das casas. Dende un punto de vista político, pero sobre todo plástico, tiña esa vontade, non, de filmar o lume, e, bueno, pasaron moitos anos, non? E que pasou nese tempo, non cinematográfico, sino nese tempo biolóxico, para que non apareceran as outras dúas partes? Creo que había outras dúas partes, non? Era París número un, pero logo había outras dúas. Que pasou aí? Se os meteu todos os vosos capitáns? Era unha triloxía. Rodei a segunda. Rodei a segunda parte, pero non a montei aínda, está aí. Ademais, é unha peza, bueno, curiosamente olvidarame dela, pero é unha peza na que comezamos a facer as reformas da casa tamén. Uh-huh. Filmo como, bueno, a casa dos avós comeza a ser un pouco transformada. Estamos falando 2013, algo así. Ian ser, bueno, era París, Berna e Santos, non? Tres cidades de forte inmigración galega, non? Era unha triloxía, chamaba Paseos Polifónicos por unha Galicia contemporánea. Uh-huh. O que pasa que, bueno, creo que canseime un pouco tamén do dispositivo do 16mm. Filmei algunhas cousiñas máis en Irán tamén, pero bueno, outros proxectos chamaronme, non? Sí, por aí podíamos chegar, non? A falar da importancia que ten na rodaxe tamén o tempo, que podes filmar ou que non podes filmar. Como estruturas ti os tempos na rodaxe? És un director de apretar moito, un director de facer equipo, de deixar que a xente vaya desenvolvendo, traballas moito antes? A ver, son de natureza moi dionisiaca, moi visceral, moi, o sea, nerviosa, entón, pois, de alguna maneira, moitas veces eso intento, pois, que non florezca, non? Pero en realidade sí que me gusta a intensidade. Uh-huh. Cando estou pescando, como neste caso, ou en seguintes traballos, cando estou de pesca, pois sí que
sí que hai máis unha relación máis de trance co que filmas ou de sabor, vamos a dicir, ¿no? Algo un pouco menos trascendental, ¿no? Co trance, ¿no? Máis, o sea, sí que me produceme, non sei, hai un gusto por filmar, ¿no? Cando estou de caza, é dicir, cando estou facendo películas como as que fago últimamente, que son películas máis ambiciosas, máis con plan de rodaxe, é dicir, cos tempos moi medidos, con equipos grandes, cando tes clara a presa, digamos, non? Pois, pois sí, somos máis intenso, digamos, non? Vamos a... Abúrrome rápido, non sei... Perdo... Na rodaxe. Ah, sí. Cando nos poñemos moi perfeccionistas ou cando hai demasiado control, é como me sae máis a vena punk de... Veña, imos, non? Teñen que convencerme a veces de facer segunda toma. En fin, sí. Bueno... Co director de foto. Bueno, sí, bueno, con todos. Sí que, bueno, con... sempre estamos cuestionando a película ás veces do conflicto pues, saen cosas boas, ¿no? Todo o mundo está vixiando a peli. Eu creo que a miña señalidade, sempre digo iso, rodearme de xeños e darlles tamén un espazo, ¿no? O sea, de respetalos, de darlles espazo a xente do meu equipo. Creo que se sinten moi validados, sinten que creo que é fermoso iso, non? Que, ou polo menos a min gústame, que eles sintan que a película é súa tamén. Eso mola cando estás filmando, non? Porque, claro, hai momentos de moita vulnerabilidade, moita fragilidade, e non te sintes só. Non? Estás como, ok, se eu desfallezco, están eles tirando da peli tamén. Non? O sea, que o cinema tamén como na rodaxe, como loita de tempos, non? O tempo interno dun, o tempo interno dos demais... O propio tempo da película? Non sei se te entendo ben, pero bueno. Vamos a verlo con todos vos e dos capitáns, a ver como foi esa evolución. Claro, ese é un tempo que me habita, non? Que é un tempo sereno, ou que busca certa serenidade, trascender a linguaxe, trascender o ruido, a entelequia, o ensimismamento. Hai sempre eses dous tempos, non? A cidade, o rural, a modernidade, a tradición, a Dionisos, Apolíneo... Sí, pero fíxate, aí acabamos de ver outra vez montes, non? Sí. E acabamos de ver unha árbore que logo poderíamos chegar a ver, non teño esa secuencia aquí, pero que tamén está no que arde, non? E eu aquí noto como, pues eso, o que te decía, claro, tamén pode ser polo formato, non? Comparado con París, pero aí notase xa como que o plano está máis calmo, non? Sí, de alguma maneira, nese momento da peli xa está máis, o sea, digamos, co relato menos importante, a peli desenmantízase, non? Creo que é un pouco o compromiso do poeta, a súa vontade, que sempre é un pouco frustrada de ir coas verba, coa linguaxe, ata o final da linguaxe, non? Esa liña moi estreita onde xa non estás na linguaxe, estás, pues, nun estado máis de embriaguez, de rapto estático, ¿no? De éxtase, ¿no? O sea, buscamos iso na nosa propia vida, esas experiencias, ¿no? Verticais, que son como moi moi puntuais, ¿no? Sí. Ir coas imaxes ata o final das imaxes. Digamos que sería un pouco o noso compromiso. E cando sabe un cando é o final desa imaxe? É moi intuitivo, é tan intuitivo, é dicir, aí no traballo de montaxe que se acaba, sí, de falar aí un rato, ¿no? Claro, vas montando a peli mentras filmas. Agora mesmo a miña tese de traballo ou as miñas hipótesis, sobre todo, é a través do relato
invitar o espectador a unha sorte de, a través de identificación con personaxes e a través de identificación emocional con persoas que os que acaban cos que conviven, acaban amando ou non, pois a través desa identificación emocional noquear a razón, non? A través dun clímax, a través do relato, chegar á emoción, noquear a razón, que o espectador xa non pense, é nese momento cando fago o meu traballo cas imaxes, non? Unha, dúas imaxes por película, non? Pero ben situadas, non? É dicir, a andamiaxe narrativa que invita, un trampolín narrativo que invita, cando aparece a imaxe, o sea, ese momento de imaxe a voar, non? Esta noite ides a ver o espello, hai un momento, xa veredes, esta mañan vímolo, non? Hai un momento no que sona, vemos eses nenos de Rusia, non? Sona o como se chama? O pitido dun barco, non? A sirena dun barco, é como, no, o sea, no que haxa a túa razón e as imaxes entran triunfalmente, non? No espectador, non? Non hai barreiras, non? A imaxen é pele, corpo, non? A mí o que me parece, o que nos parece complicadísimo, ¿no? Os que non facemos cinema, claro, ti sabes o que rodaches, ti estás montando, ¿no? Insisto en esto intuitivo, ¿no? E che un momento que a película xa te está casi comendo, permíteme a expresión, ¿no? E entón, como saber ata onde levar ese plano, ¿no? Como saber cando tens que meter ese pitido para... Claro, pouco a pouco comezas a coñecer o espectador, o nivel intelectual, o nivel de percepción máis emocional, intentas, obviamente, bueno, pues, atopar un equilibrio entre os dous para o final... Invitar o espectador, todo isto son, ollo, son hipóteses de traballo, non estou dicindo que o meu traballo logre, ollo, pero sí que está na miña intención, non? Pero, o sea, invitar o espectador a ver as imaxes con outro estado de percepción, con outro nivel de percepción que non é o lógico racional, non? Que está aí e que é importante que este, pero que hai que intentar equilibrar con outros, esa máxia da experiencia cinematográfica, non? Como unha imaxe, como hai unha relación misteriosa entre unha imaxe e o metabolismo humano, non? Bueno. Aquí, en todos vos sodes capitáns, é certo que o tempo de exploración vai un pouco máis aló, non? E é moi marcada, non? A estrutura temporal tamén, da túa presenza. Acabamos de ver a túa presenza tamén en París, brevemente, non? Só con audio, pero estás aí tamén. A túa presenza na primeira parte do filme, que... Eu coido que é unha primeira parte pues, montada, pues, como te dicía antes, ¿no? Un ritmo igual un pouco máis con esa agresividade, esa relación que hai entre os nenos e o profesor que logo desaparece, para logo chegar a isto. ¿No? Máis ruidosa, ao comezo, sí. Claro, esta parte que acabamos de ver é da segunda parte da película, ¿no? É da parte máis calma. Pero hai esa intención, ¿no? na primeira parte da peli, esa intención de ir un pouco máis a... É inevitable, estamos filmando, pues, estamos filmando nenos, estamos na cidade, nenos, non está subrayado, evócase, cada espectador sinte unha cousa, pero son nenos en estado de exclusión social, non? Bueno, en fin, non sei o que se interpreta exactamente, pero bueno, sí. pero con neno dentro, non? Creo que ao final, bueno, pues, vai máis hacia, o sea, é Marrocos, pero é, digamos, a miña propia inocencia, ¿no? O ese mundo de Ancares que me define, creo, ¿no? O onde me sinto mellor ou que saca o mellor de min, mellor dito, ¿no? E cidade campo tamén, cidade natureza. Sí, a ver, son dialécticas como norte-sur, oriente-occidente, modernidade e tradición que desafortunadamente xa non existen, todo é modernidade, desgraciadamente, pero sí, claro, é máis dentro de min e de todos, eu creo, non? En todos hai como unha tendencia á destrucción, pero outra tamén ao silencio, non? A desintegrarte, a fundirte, a sair do ruido, non? A reivindicación un pouco dese tempo, non? O tempo de máis calma, de máis tranquilidade. Sí, sí, claro, pero fíxate que paradóxico facendo películas, ¿no? Que fácil que é, ¿no? Que fácil que é precisamente pues, silencio, ¿no? E estamos aquí pues, anos de intentar
financiar, de pelexarte, de... Sí, esos son os outros tempos, ¿no? Os outros tempos do cineasta, es esperar ata que chega a seguinte rodaxe. Son forte, por un lado, e por outro lado, pois está ben, é duro, ás veces, moito remar contra a corrente, pero practicas a paciencia máis. Sí, aí houve moita paciencia, non? Desde todos vos sodes capitáns ata mimosas. Sí, sí, aí fomos ao mellor demasiado ambiciosos, porque de pasar dunha película de 20, 30 mil euros pasamos a querer facer unha peli, digamos, convencional, non? Porque gañáramos un premio en Cannes, era a única película española en 2010 ali, era como, bueno, creo que nos merecemos, o sea, unha oportunidade de facer unha peli como facía moita xente, non? E bueno, era unha peli tamén feita en Marrocos, un imaxinario moi, digamos, musulmán, era como un pouco raro, un pouco de vender. Eu daquela tampouco tiña oficio que tiña hoxe, a miña escritura non era de todo ortodoxa. Bueno, costou, tiña que ser así, non? Foron moitos anos, de creo 4 ou 5 anos para financiar a peli. Al final, pues, fixose con 600, 700 mil euros, 5 semanas de rodaxe, que era moi pouco para unha peli que era moi epopeica. Creo que buscábamos problemas tamén en Mimosas, non? O sea, ¿En qué sentido? Bueno, creo que, claro, todo o proceso creativo, sen que sone moi moi new age o que vou a dicir, pero que de alguna maneira é a película que se quere expresar a través de ti, entón digamos, ti exerces un control polos teus medos, polos veos do ego, exerces un control sobre o que estás filmando, non? Crees que podes controlar o que estás filmando, entón de alguna maneira os problemas neutralizante, non? E a película exprésase a través de ti, non? Sempre pasa iso. Sexan pelis máis baratas, máis caras, non? O sea, e as miñas son moitas veces un tsunami que pasa por riba de nós, non? É como E o director pensa que pode controlar o tempo tamén do espectador. É dicir, teño aí hora e media, dúas horas, o tempo que ti consideres, e vou lle dar o que eu quero e como eu quero. Bueno, cada vez, non sei se é iso bon ou malo, pero teño unha maneira de traballar máis precisa. Digamos que eu improviso moito antes, pero digamos que ao final traduzo os guións en imaxes. Así que hai moitas secuencias que non se filman, que se sacrifican, que mudan a través dos ensaios e demais, pero sí que, bueno, falo de O que arde, pois sí que sabía que emocións quería transmitir o final, non? Ese patetismo final, no que, bueno, pois identificas, te empatizas con todos, coa mãe, co fillo, cos veciños, non? Onde non hai bons nin malos, non? Onde hai, non sei, sí, cada vez como que teño máis coñecemento, non? De como é o espectador, non? É un espectador difícil, o que nos tocou no noso tempo, moi difícil. Porque non ten tempo, precisamente. Porque non ten tempo, porque non está preparado, non se tratou ben, perdeuse, está moi angustiado, vive nun mundo, nun tempo moi egótico, moi excitado. Pero tócanos, creo, os cineastas, os artistas, tócanos ser xenerosos, claro, rompernos a cabeza, baixar do noso cabalo, sempre o digo, baixar do noso cabalo para intentar subilo o noso cabalo, o noso lomo, para así, xa, cando está no noso cabalo, leválo aí onde nos queremos. Foi un pouco que intentei con Mimosas, que supoño que o seguinte estrato que sí, pos, que xa sí. Quería traballar un pouco máis no xénero, o xénero como unha maneira de, ok, porfa, veña, vou facer esta viaxe, axúdote a subir o meu cabalo para despois sí, invitarte a viaxe, non? Pois vamos a ver como axudaches, ou non, porque é o que dis ti, pero a ver. Era unha burra, non un cabalo.
Ese é o momento que falabas antes do sonido, ¿no? Da peli de Tarkovsky. Ese pasar ese momento. Ese momento trance. Neste caso non sería, digamos, un plan, o sea, un momento climático, o sea, sería previo, sería sí, podría ser previo, non é tan climático, ¿no? Pero sí que hai unha intensidade previa, digamos, con ese hai un momento que hai como uns disparos, uh-huh. Hai un momento de que fago, non? O sea, nestes momentos que a vida te pide dar un paso adiante. Pos o teu ego por encima, os teus valores por encima ou non, non? Sí que é un momento, digamos, máis de, bueno, de destensar a través da imaxe, non? Ou de, ok, está o espectador nun estado, non diría febril, pero, bueno, e as imaxes, pois, creo, teñen o seu efecto. Non é o momento máis climático da película, pero sí sería un pouco iso do que falaba antes. Sí, bueno, é que hai unha escolla que é moi subjetiva e moi, moi personal e sí seguramente que, cada uno de nós escollería unha cosa diferente. Dende un punto de vista dramatúrxico, sería sí. un momento intenso, digamos, non? Ou casi de xiro, diríamos, máis técnicamente, as imaxes son a cola, digamos, non? Sí, a cola, pero que condensan, digamos, o sea, é o que a mí me interesa verdadeiramente é iso, non todo o demais, insisto, é como un andamiaxe para chegar a estas imaxes, non? Que son imaxes que non teñen un vencello narrativo moi sólido, pero que teñen o mellor si un vencellamento máis esencial, máis ambiguo. E bueno, aí o espectador pois que se abandona, pois sí pode sentir cousas, non? Ou demais, os espectadores un pouco máis acostumados a ter que entender, pois, o mellor sí que é unha estupefacción un pouco máis negativa, non? O que pode sentir nun momento así, non? Eu traía esa secuencia, que efectivamente, como ben distí, como quiebra, non? Dun lado a outro, tamén polo son, non? Porque gustame moito a estrutura de sin son, empezamos co trance e volvemos a eliminar o son, non? Ata que e claro, traendo ao que estamos a falar en global, non? Hoxe do tempo como artella, non? Logo veremoslo tamén no que arde, porque escollín dúas secuencias que son moi moi claves, pero e aí creo que vas a estar de acordo comigo, pero creo que o uso do son tamén moitas veces en rodaxe evidentemente non é consciente, non? Cando estás rodando, chegas a montaxe cando Mimosas antes máis estratos, non? Bueno, eu traballo moito son. En O que arde estive en 3 meses. En Mimosas 2 meses. Estou dando ya chapa ao sonedista todo o rato. Encántame, ademais, non? Claro, a montaxe e o son son momentos moi doces para un cineasta, porque cando ti estás filmando todo vai a peor, non? Ou crees que é peor, porque en realidade as cousas teñen que ser como son. Incluso os accidentes ao final pois son regalos, non, que che dá a vida, non? Pero na montaxe todo é mellorar, ¿no? Como que sempre a peli mellora, ademais, non? Ademais con pouquiño, non, con 2 centímetros dun plano, dun son. Con respecto ao son e ao tempo, esta mañá falábamos moito, non? Estaban as compañeiras mostrándonos trozos de Mulholland Drive, de Milinche, uh-huh. Falaban, creo que tamén de Pichapón, era seta cool, creo, sí. Falábamos de 2 dimensións, non? Que en todas as tradicións bueno, pues é o mundo, digamos, das formas materiais e o mundo das formas espirituais ou sutis, non? En a xeografía musulmana, no esoterismo musulmán, no sufismo, en outras tradicións, no hinduismo tamén, hai como unha sorte, en latín chamábanlle os místicos cristianos o mundus imaginalis, o barzakh en árabe, que unha dimensión de cruce entre eses 2 mundos. Digamos que é unha dimensión onde os corpos se espiritualizan e onde os espíritus se corporizan. É como unha zona de cruce, insisto, non? É un pouco Mimosas. É un pouco Mimosas, claro. É un pouco o que eu quería evocar. Non representar, porque, claro, creo que é un pouco o problema tamén que ten Mimosas. Que, a pesar de que intento borrar as miñas huellas dactilares, non?
creo que o misterio non se pode representar, non? Si que hai como unha vontade de representar eses dous mundos, non? Uh-huh. Non, o sea, o cinema ten a particularidade de que pode facernos sentir o misterio, o trascendente, pero é moi fráxil. Son momentos, non? Non se buscan, aparecen ou aterrizan, alunizan nas películas azarosamente ou milagrosamente casi. Creo que chamei a porta con demasiada ímpetu en Vimosa. Demasiada forza, sí. Sí, é como non, así non é. Así non hai regaliño, así con. Non se podía facer como. Había demasiada, sí, bueno, non sei, hai sí que hai algo de inquedanza estrana na peli, sí que hai algo. Hai momentos nos que sí que hai imaxes que están habitadas, pero, bueno, falar do misterio é falar de cousas maiores, non? Que de películas. Pero están as elipses tamén, que tamén é moi importante, non? Temporalmente no cinema. E Mimosa é a peli con máis elipses. Sí, bueno, entre eses, digamos, dúas, tres dimensións, non? Dá un, sí, sí, sí. E con respecto ao son, perdón, porque me preguntabas por o son, sí que moitas veces traballo tanto en O que arde como en, sobre todo en Mimosas, digamos que vemos os corpos na imaxen, pero o son está noutro espazo, non? Eso fago moito. Hai dúas, tres secuencias en Mimosas que fago. Son secuencias que doblo. Por exemplo, cando está Shakib nun coche, uh-huh. Os actores dobláronse a sí mesmos, non escoitas o motor do coche, non? Bueno, non quero que o espectador entenda nada, pero sí que son cousiñas que ao final pues, fan que vexas con un pouco de distancia, non? O espectador vexa un pouco con distanciamento esa pequena historia humana que lle pos diante, non? O motor que está en Mimosas e que tamén está en O que arde. Pois, sí, pero curiosamente, sí. De verdade que non. Sí, sí. Non sei, non había ninguna vontade de. Eu preguntábache polas elipses de Mimosas porque entendo que foi a rodaxe máis dura tamén da túa carreira. E ás veces as elipses igual non están buscadas, igual aparecen polo camiño, ¿no? Como totalmente, todo isto que estamos falando. Totalmente, o sea, é un guión que estivemos reescribindo sobre a marcha, eran 5 semanas, tivemos moitos problemas, afortunadamente, ao fin, porque, bueno, eu teño a peli faise a sí mesma a pesares de ti, non? Sí. Eu teño unha versión de guión que empezaba en Galicia, pode ser? Sí. Sí, sí, lera unha versión de guión. Sí, despois tivemos que adaptar os nosos soños á realidade e o orzamento que tiñamos. Non o fixemos abondo, tiñamos que haber cortado moito máis. Pero por iso quedou Mimosas de título realmente, non? Era un nome do. Sí, ao final non atopamos un nome mellor, parecíanos guai. Era un café de Tánxer. Sí. Non? Pero que estaba Mimosas, pero. En fin, sonaba ben. E tamén estou farto de ter que atoparlle sentido a todo, non? Como, o nome ten que explicar a peli, o nome ten que, como, Mimosa ser bonito, sí, non? Pues. Sí, bueno, se pensas en Shakib dentro da peli, igual tamén hai algo aí de mimo, non? Aunque non vaya sé, para aí, non? Fillo, buscando de cousas, non? Un fillo chamareille por aí un nome que me guste, non? Un sí. Nome que explique nada, nin que diga nada, nin. Oye, o silencio tamén, o silencio, tamén os tempos do silencio, ¿no? A mí esa baixada do cadáver por aí, en mute, por dicirlo de algún xeito, tamén ven desa calma, ¿no? O sea, remítome a París, vai desde París, son cousas que es como que se van. Non sei, eu creo que todo cinema, ¿no? Traballa iso, ¿no? De buscar ese silencio, non habitado, ese silencio musicado, que non, un silencio que reverbere, non? Neste caso, este plano, curiosamente, non sei se sabe moita xente, un plano filmado por Ben Rivers. Este plano do cadáver que baixa, porque estábamos, o sea, era un día que estábamos desesperados de traballo, era o último día nunha localización que eran 5 horas en mula a chegar. Non nos daba tempo a facer todo e foi como, ok, ben, vas a ter que. Debesnos un favor. Estaba filmando a súa peli sobre a nosa. Foi como, tens que ser a segunda unidade, non? E este plano en concreto, bueno, por certo, que ben Rivers o curtocircuito. Yeah. Moi recomendable a súa obra. Ademais, hoxe falábamos con Manuel, o director do Figbueu, que é un cineasta que valora, o sea,
que fai películas curtas, que non fai curtametraxes, non? Uh-huh. O sea, que decide facer pelis que, ok, duran o que duran, pero que son pelis que non son curtas que queren ser, o sea, que son cartas de visita para logo facer. Bueno, si falamos de tempo, en Cortocircuito, Alberto Pagán tamén ten unha peli importante co tempo. Ah, se sí? Chama Elefante, sí, o deixo aí para que queira ver. Pero, bueno, Ben Rivers, ese plano, sí, bueno, pues son uns murmullos de rezos, son o que se chama unha cerimonia de zikr, que recordo, que son mantras. Bueno, sempre buscas iso, non? Que, digamos, que hai que o corpo está aí, pero o son, a alma non está aí, non? Estamos noutro espazo, non? Un pouco. Aí, aparte, son intencións. Bueno, son intencións moitas veces cristalizadas, non? Que dís ti, ¿no? No que sé. Cada un podemos ver unha cousa distinto, cada unha, pero sí que é certo que moitas están cristalizadas. Aí, falando temporalmente do que a película, como bloque, digamos, ¿no? Si a película fora un bloque, tivéramos que dividir, aquí hai tres capítulos, ¿no? E por aí tamén vai a túa intención de xestionar tamén esa idea de rezo, esa idea de mantra, ¿no? De trance. Bueno, de veneración, sobre todo, de respeto, de pedir permiso, de querer honrar, de querer, insisto, venerar, ¿no? Dicías, o do trance son palabras maiores, non? Si que buscas ese, pero non... O do trance irá na peli nova. Sí, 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 aí sí que... Chegamos logo e falamos logo da peli nova un pouco, sí? Deixámonos cinco minutos. Aí psicodelia a tope. Entón, imos falar un pouco do que arde, vale? Esta é máis icónica. Mira que se pasaron anos e que a volvín ver como escarpias. Esta secuencia para mí, bueno, para mí non, supoño que é a que cambia o tono da película, non? A que nos leva da ficción o documental. Pero esta secuencia movea directamente, agora corríxeme, son atrevido, a música. O tempo. Sí, cada vez son máis tramposo, non? Cada vez son máis... Antes era máis purista. Afortunadamente, cada vez son menos, ¿no? Que, sí, pues emprego a veces a música se quero subrayar algunha emoción ou algo, ¿no? E non desacompresirme bastante con iso, ¿no? Hai certos... Gracias. Hai, bueno, digamos que no cinema de autor hai certas reglas, non parece, ¿no? Do que é ortodoxo, do que non, e ás veces pues, sí que somos... exigentes co uso da música, non? Intentamos ser elegantes, non? Non... Pero aí no tempo de rodaxe, por exemplo, sí que sabes que eso vai levar unha música. Porque, sí. Porque ese plano alóngase e alóngase e alóngase e estás... Non sabíamos aquí íbamos a cortar, pero sí teníamos claro este plano, non? A mí gustame moito Morte en Venecia de Visconti. Encántame cando el volve, cando se vai marchar nesa primeira volta, non? É un plano del na góndola de moitísimos minutos que con Mahler, non? E que non sabes que está sentindo, que está pensando
o a persoaxe, pero algo sintes, non? Sí, a min, claro, a min Amador, que este arquetipo un pouco do solteiro, da montaña, non? Esta persoaxe moi sensible, pero que non tengas as ferramentas para vivir na contemporaneidade, na modernidade, non ten a fala, non ten os códigos, non? Que son personaxes que me conmoven moito, pois de repente ben, chega a modernidade, non? Chega a locura, chega o ruido, non? E chega o desamor aí tamén, porque non sei. Aí se quixera telo claro, houbera deixado claro nesta secuencia. Se as súas motivacións, se fai o lume, se non fai o lume, se... Sí, non nos interesa saberlo, está claro, cada un que pense o que queira. Hai algo tamén aí, non? Que, bueno, que se vese moito en o que arde, que é outro tempo, que é o tempo do... Volvo á natureza, non? O tempo das estacións. E coido que está tamén en Mimosas, un pelín, outra cousa, non? Non hai tal transcurso de tempo como en o que arde, pero sí que parece que queres amosar en o que arde moi claro, non? A primavera, o inverno. Sí, o que pasa é que nunca o fixen de todo, nunca, creo que nunca me saiu de todo ben. Creo que, bueno, o que arde, o bran, foi un bran moi chuvioso, por lo tanto, estaba moi verde. Sí que trampeamos moito son cos, cos os grillos e tal, pero... hai pelis que, non sei, Der Suzala, hai pelis alguna de Nuri Ben Ceylan, que sí que hai cambios de estacións nos que sintes a calor. O sea, que é algo que queres cheiras, contar. Cheiras ao cambio, cheiras ou sintes frío, non? Son películas que verdadeiramente te fan sentir algo sinestésico, algo que me encanta, non? E, bueno, sinceramente, non é falsa humildade, creo que non está de todo na peli. Si, despois co lume, aí hai como unha sensación de wow, de estou nun lume, non? O sea, non sei, creo, a ver, non sei. Pero... podemos deixar que opine a xente. Sí, pero bueno, sí que me excita moito, é algo que me gusta moito precisamente filmar eses choques. Eses choques, bueno, o cinema é o arte da colisión, do choque, como decía Bresson, non, a poesía non está nas imaxes, senón nos intersticios, nas elipsis, nos choques, non? O que arde, sei que é o teu filme que está máis contado en accións, contar as accións é diferente que contar a natureza, non? E o que arde empeza con pasa isto, vanse acumulando moitas accións. Hai moitos momentos que non pasa nada tamén, creo, non? De estar na cama, tirado, de ir ao baño. Eso, ao final son accións tamén, non? Sí, sí, sí. O paso do tempo. Sí. Eu pregunto, Es que lea a pregunta. Si o que arde, consideras que o filme que está máis contado en accións? Non, unha entrevista, Oliver, non sei. Unha conversa. Non sei, sí que podo dicir que como concebimos a película era falábamos moito en como se faláramos dunha ópera ou de tempos musicais, non? Sabíamos que querríamos comezar con esa irrupción esas bestas que se tragan esa plantación de eucaliptos, que son bulldozers ou non sei que son, en fin. Que de alguna maneira unha sorte como de adagio, de movimento como forte, alto, que imprimiría enerxía a toda a película. Falaba Mourinho esta mañan, encantoume, non? Que falaba de que hai cine... O sea, falaba de que a película é como cando despega un avión e aterriza, non? Eu creo que son un cineasta de despegues e aterrizases, ¿no? Como que como son un cineasta de imaxe, como que gústame esa intensidade inicial, ¿no? Ou teño, o sea, sempre nos meus guións hai como 7-8 comezos e 7-8 finales, ¿no? Que como e polo medio te aburres. E polo medio o guionista que fai o seu traballo e tal, sabes, de mira, me vas a ilmanar estas imaxes e tal, e xa me contas logo e tal. Pero, perdón, que me liaba con respecto a... Entón, claro, esa forza, digamos, ese inicio
que tiña que ser moitísimo máis visceral, eh? Eu quería que os eucalitos caeran bum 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 bum, non? O sea, que fose algo moi moi desculpado máis... por non traer esa secuencia, sí. ¿No? Pensabas que iba a traer eso. Non. E despois, claro, sae do cárcere Amador, entra noutro cárcere, non? Nun espacio que se bloquea ali nun val perdido atemporalmente, non? Como, hostia, podía ser calquera século, non? Unha vida de pastores, non? Claro, vemos coa intensidade desas primeiras imaxes, non? Que habitan ou que imprimen enerxía a todo o resto da peli, onde aparentemente non pasa nada, onde afortunadamente hai dous personaxes, dous actores que enchen a imaxe, non? Que empatizas con eles solo pola convivencia con eles, polo roce no tempo con eles, como que lles colles afecto. E coa esperanza tiñamos dese terceiro momento outra vez climático co lume, non? Que nos daba esperanza de, ok, aquí podemos tensar un pouco a corda con Mai e Fillo, porque vai a chegar a locura, non? Do lume. Que ven sendo, corríxeme, a estrutura un pouco de todos vos as capitáns tamén, non? Esa ruptura, non? Aí a media hora do final hai unha ruptura... Sí, me encargo que en Capitán se é máis duro, porque sí que vou collo o espectador da man e lle comento que esta é unha película no que o horizonte de expectativas que ten o espectador é ok, este tipo quere facer unha peli con estes nenos, a ver se o consigo ou non. E hai un momento no que solto o espectador a metade da película e como non entende nada, o sea, hai moitos espectadores que agradecen ese xesto e hai moitos que están acostumados a que os levemos na man e que non o levou ben. Uh-huh. O entendo, intentei pensar nese espectador nas seguintes pelis tamén, ou coidalo, ou subilo ao meu cabalo. Por iso esta secuencia, igual e de coidalo máis. Claro, aquí en O que arde, claro, é un xesto violento, porque estás con Mai e Fillo durante, que sei, 30 minutos, 40 minutos, máis, e de repente, hostia, aparece unha peña, uns brigadistas, non? Que, claro, nos montando a peli, escribindo a peli, pois tes esa dúbida de, hostia, o espectador aquí, como vai a asumir ese golpe, non? Vaise volver a identificar con eles ou non? Son estes dous brigadistas primerizos que teñen ese bautismo de lume. E non únicamente a entrada en ese novo tempo ou dimensión, que sería como o outro lado da montaña, non? Senón, como volvemos á peli? Está ben. O sea, como volvemos á Madre Benedicta? Non que vai a sentir o espectador de, hostia, la vieja esta, ¿no? Hostia, si estábamos no lume, ¿no? O sea, son la cosas... vieja que a deixamos aí, ademais, no claro, alto do monte, claro, estupendamente. Claro, que son cosas que obviamente que te plantesas, non? A ver, eu son alguén de amosar moito o meu traballo, antes, cando estou na montaxe. Moitísimo, fago moitas probas, é un momento de ver como se comporta. Compañeiros, cineastas, sí, tamén. Sí, o maneiro sí. De ver como se comporta a peli e de se se poden mellorar cousas, non? Uh-huh. Non entendo os cineastas que non amosan, o sea, que están aí como que non queren ensinar nada, que como... Non? Para que non se saiba, non? Esta cousa tamén do secretismo. Non, creo que son medo, creo. Medo. Sí, a expoñerse, a claro, proceso... que elles critiquen. Perdón? A que lles critiquen, a que lle digan... Claro, a ver, que todos os cineastas, o facemos todo o mundo, temos un proceso de identificación psicolóxica co que facemos, non? Eu son isto, isto defíneme, non? O meu traballo defíneme, son eu. É duro, claro, é duro cando tes unha relación idealizada diso, non? É duro cando critican, non? Claro, un proceso de identificación tes que facer, non? Para non... Como ese tempo? Porque ese tamén é un tempo para un cineasta. O tempo da crítica, o tempo de que cheguen e lle zoupen a tua peli. Boa, non era tan boa. Claro, a ver, ti buscas amor. Eu sí. Buscas amor, entón queres que a xente lle guste, que se identifique. Hai un... A ver, eu en Mimosa, en Capitáns non tanto, pero despois... Digamos que o meu traballo que fixen personal fixome que a noción de servizo cada vez fose máis forte na miña práctica, non? De que queres que lle guste a xente, de que entre, de que lle emocione, de que as imaxes o acompañen durante tempo, non? Entón, sí,
sí que, claro, tes desexos de que guste e tal. A ver, maduras tamén cos anos, estás máis... Mimosas era moi arriscada, porque, claro, unha película religiosa, nada máis nun contexto musulmán, estrenada en Francia, que é un país de moito fundamentalismo republicano, non? O sea, pues vas volver a rodar en Marrocos, non? Sí, sí, sí. Entón, claro, eran... Son, bueno, era tiñamos medo, non? De, hostia, unha película, digamos, que fala, bueno, nese imaginario musulmán, pois pues, saber como é acollido, non? Que se fala de Deus, que se cita textualmente. Oye, o tempo das críticas dis iso. E o tempo dos premios? Pois é o mesmo traballo de desidentificación, non? De intentar relativizar a noción do éxito e do fracaso, non? Non vou a de esconder que me encanta gañar premios e que deseo gañar todos os premios posibles, non? Pero, bueno, digamos que... Non sei, é a maneira que teño de neutralizar os medos cando estou filmando ou traballando. Poñer o proceso creativo de unha perspectiva de crecemento persoal. É dicir, e con Mimosas vivín iso. O sea, Mimosas, había un cheiro a fracaso total. Rumores na rodaxe. Wow. Sí, non. Pues, bueno, hai un libro que se acaba de publicar do guionista de Santiago Fillol que se chama... A fragilidade de creer. Eu sen lelo. Que aquí. Tendes que ler, o sea, está moi ben. O sea, independentemente da peli, precisamente o diario de rodaxe de Mimosas. Pero claro, non é o cineasta que estiliza, que decora, que non de maneira épica. Non, é o guionista que está facendo un retrato crudo dun director en problemas, que son eu. Mimosas, tempo de problemas. Exacto. Bueno, hubo momentos de, hostia, a vida está me dando un bofetón. O sea, hubo momentos verdaderamente de casi de anular a rodarse. Segunda peli, después de haber tenido una primera peli con éxito, muchas expectativas, tal, o arco afúndese, wow. Pero ahí fue eso que me salvó un poco, ¿no? De decir, ok, guay, merezo ma, a hostia, me fará crecer. ¿No? O sea, me fana, que necesitaba este ostión, ¿no? Agora xa non. No necesito. Bueno, despois de Mimosas dixen, bueno, vou facer unha peli moi pequena. E non foi tan pequena ao final. Claro, porque despois a peli foi o sea, era un proxecto coa Pompeu Fabra, dilatar máis os tempos de rodaxe, non era unha peli de caza, sino de pesca, digamos, de estar aí co miña cana, tal, así cos meus colegas, e a ver se hai un peixe que morde o anzó e tal, e vamos a ver que facemos, non? Pero claro, fomos a Cannes, despois, claro, sí que como cineasta de imaxen eu sei que os meter medios pode ser bon para o meu cine, creo. E creo que no que arde mo demostrei, non? Esa secuencia coa que abrimos o que arde dos eucaliptos, que é unha secuencia total, casi puramente analóxica, non? É a primeira vez no que podo... Pues esas imaxes esenciais, ou non sei como chamar, esos estruturais que comezan os meus procesos creativos, como uns taxis recorrendo o deserto, ou uns árbores tirados por unhas máquinas, ou... Bueno, pues son imaxes que claro, que hai que... O sea, é un arte caro, ¿no? O cinema, ¿no? Bueno, sí, animeime a seguir traballando un marco semi-industrial, vamos a decir. A seguinte tempo de caza, ¿no? Este Caza e Pesca, que parece un programa sí, de televisión española antigo. Sí, sí, sí. Non sei se é un símil moi acertado, pero... Pois pues échalo a ti, ¿eh? Bueno, creo que sí que a xente entende, ¿no? Hai unha mezcla, porque despois... Non sabemos se si é caza maior a seguinte. É que non sei... Caza estirando a metáfora xa ata o límite. Maior que... Caza maior, pois pues, son bichos grandes, ¿no? Claro. Non son coellos, son xabaríns. Sí, sí, é un proxecto ambicioso, un proxecto de moito orzamento. Non sei, estou moi tranquilo, moi contento. Ten outra vez, digamos, o marco do xénero, é unha peli de aventuras. É máis Mimosas esta peli, non? É unha invitación a unha viaxe. É un relato épico, pero ao mesmo tempo espero un relato iniciático, de transformación tanto das personaxes
tanto miña, da xente que facemos a peli, os personaxes o relato, en un proceso, digamos, iniciático, e esperemos o espectador tamén. E aí na idea, xa ves tempos diferentes aos que vimos nestas películas, ou non? Pois mira, en o que arde, claro, que nas miñas intencións sempre hai como moitos tempos, imaxes de arquivo, o xei de saber unha película dunha beleza escandalosa, o espello é sublime, como mezcla dimensións, imaxes, arquivos, é... Claro, sen ningún tipo de vontade máis alado de que rime, de que reverbere, de que vibre, non? A imaxe. E nos meus guións sempre teño como... Tiña uns vídeos, por exemplo, de Klaus Nomi, digamos, en O que arde. Aquí teño tamén como moitas imaxes, moito imaginal, non imaginario nin fantástico, senón imaginal, non? Que é moi diferente. Pero claro, ao final eu é que non busco ser un autor tampouco, ou sempre ao final, o sea, sen enganarme a mí mesmo, eu quero que o espectador suba no meu cabalo, non? E ao final creo que é unha película vai ser bastante lineal. Non busca ser un autor. Perdón? Non busca ser un autor. Non, o sea, no sentido de que ao final sí que hai como cousas que teño como un gran desexo de facelas. Pero ao final, como que as acabo sacrificando porque... Primeiro porque xa as miñas pelis xa teñen como algo... Xa teñen a súa complexidade, digamos, non? Pero... Sí, censúrome a mí mesmo e me parece bon. Pareceme bon, sabes? Son como xestos que sí que me darían moita satisfacción, pero que estarían menos no servizo. É unha cuestión de dosaxe tamén, de saber ata onde podes exixir ou non. O sea, a mí o que me incomoda moito é que o espectador se faga preguntas durante a película, sabes? O sea, que se faga preguntas... De que tipo? Sobre a película? Sobre a peli, o sea, que este como demasiado na cabeza, non? Intento evitar iso, non? E ao final as cousas teñen que ser sinxelas. Creo que tamén no que ardo se mostra, que me parece que é a miña peli máis equilibrada, que ao final busco depurar, busco a simplicidade, non? A esencialidade, non? Pa que complexizar, pa que parecemos como un trilero, non? Así como, onde está a pelotita, non? Como, pues, pa que xogar a... Pero vas a por caza maior, eh? Sí. Sí, non, aí vanche pedir esa complexidade igual. Quen? A Caza Maior. A que te refires? a Caza Maior, quero dicir, é ir subindo, non? Non, a peli eu creo que se seguimos traballando como ata agora vai a darnos alegría esa peli, sí. Pues aí está. Se non hai accidentes, nai de semanca, e todo vai todo ben e tal, pero se... Hai boa intención detrás, creo que... Bueno, ese é un fracaso a peli, pois non será un fracaso porque é un xesto, creo, noble dentro do que eu creo e eso ten consecuencias benéficas sempre, non? Se xa vayamos a Cannes ou a esa premios, non asa, en fin. Se xa a miña última película, teño ganas de inmolarme. Creo que un pouco... Non, hai intención, non, de verdad, pero precisamente fala moito diso a peli, non? Como xa foron... Un dos seus primeiros títulos era Jihad. Ah, ben. Sí, que me mola para mucho. Entrar en Francia, ben, ¿no? Sí. Voy a caído. Os meus traductores dixeronme, como de momento vamos a cambiar o nome. Pero sí que busco, o sea, teño ganas, e yo digo xa ao meu equipo de fagamos esta peli como esta se fose a última. Sí. O sea, que non é este rollo do director de voy a hacer mi última película, non sei que, o sea, é actitude. Bueno, un pouco erice, ¿no? Veña, no, a cuarta, non é tan lánguido. No. Oye, imos deixar a xente, a todas as que estades, que pensedes un segundiño, se queredes preguntar algo a Oliver, porque nos queda xa moi pouco, quedan nos 10 minutos, pero vouche lanzar esta secuencia porque quero preguntar algo que igual non ten moito que ver co tempo, pero que a mí me interesa. Entón, mentres vedes a secuencia, se queredes, ides pensando alguna pregunta tamén para Oliver.
Sí, claro. Era unha secuencia moi perigosa, porque claro, no, podes deixar o son. Claro, boy meets girl nun coche e poñen Susan. O sea, isto é suicidarse, claro. É como, é moi cursi. Podía ser. Pero non, Cando escribimos e cando estamos montando a peli, estamos pensando en dous espectadores. Digamos, co espectador máis cinéfilo. Sí, mellor que baixes. O espectador máis cinéfilo, non? Máis exigente. Para o que Susan de Leonard Cohen, unha canción moi connotada, que significará algo, un momento da súa vida, é algo, é difícil entrar en certa abstracción. Esto é bo. Para ese espectador, claro, é cando equilibramos a secuencia con este plano da vaca, coa obsesión a hora de filmala, ademais a canción entra en abstracción, é máis trascendente a letra, e da vaca nos imos o val, nos imos o sol, non? Como que é unha secuencia que ten varias capas, non? Varias fugas. Digamos que cando escribo a secuencia sempre penso en guindas de imaxes moitas veces, non? De o último plano unha secuencia ou algo. Claro, hai algo aquí tramposo tamén polo uso da música, pero tiñamos bastante medo con esta secuencia. Pero aquí non é a música, Oliver, aquí é este movimento ao final, non? Da cara da vaca, cando xa estás metido na vaca e xa nos vamos. É como, bueno, creo que, a ver, que non sone moi así prepotente, pero creo que, claro, o traballo do artista é a cada vez de alonxarse máis, ou sea, estamos moi preto das cousas, pero temos que mirar precisamente os eventos humanos cada vez con máis distancia, non? O sea, nun todo, como se fosen pois dúas golondrinas, non? Que están aí, non? Un pouco... Non sei se me explico. O sea, que certa distancia da... Explícase. Bueno, dá un sentimento un pouco pois de transitoriedade, de ciclo da vida, de... Bueno, xente momento... nace, morre, se enamora, se... en fin, non sei... É un momento super positivo na peli, ¿no? Un momento sí, de primavera. Sí, o momento absoluto. No que sorrí, a primavera, é un momento menos invernal, máis hacia fora. A película é aquí, o recente de expectativas do espectador é, hostia, guai. É grande. Este tipo que me cae guai, hostia, parece que hai un horizonte de equilibrio nel, de armonía, ¿no? Tiñamos medo... Non tiñamos medo, porque senón non o veramos feito a secuencia, pero tiñamos medo de como sería sentida cando a estrenamos, non? Creo, pero ao mesmo tempo nos dixemos co espectador, perdón, co montador, todo o meu equipo, o sea, monto eu co montador, pero están os produtores, todo o mundo está opinando. Decíamonos, ok, se hai un momento no que o espectador, ese espectador máis exixente, non se deixa penetrar pola beleza desta última imaxe é que ese espectador non nos interesa. O sea, para min xa era unha decisión. Eu, porque do outro lado estaba co espectador máis inocente, o que nunca vai ao cinema, a miña mãe, a miña familia, por exemplo, os meus veciños de Ancares. O sea, ao final, facía esta peli e esta secuencia máis para eles. E de feito foi bonito, porque houve xente que non ia ao cinema en 30 anos ou nunca na súa vida e que conectou coa peli, non? Sí, bueno, de feito é a peli en galego máis vista do cinema galego, non? Que valga creo que tamén os cinef... O sea, que precisamente alta cultura e cultura popular... O sea, que unha secuencia creo que non... Eu trouxe a secuencia e a ver se si queredes preguntar algo, que nos quedan 5 minutos, porque un cando... Bueno, cando fala de Galicia, do cine que se fai en Galicia e tal, non? Sempre dicen que o plano máis galego fixo Alejandro Amenábar, que era en Mar Adentro, fixo un traveling no que ia amosando os povos con negra sombra e tal, bueno, como que tenchía, ¿no? E de repente chega isto e é moito máis mínimo, moito máis nimio, moito máis coidado, cunha canción que non ten nada que ver, non é negra sombra, co cal non che está colocando aí, e está che dando toda esa información. Este é un momento peloteo, Oliver. Información non sei. Home, se me dices que está... Para acabar e sair de aquí contentos. Se me dices que estou dando información, non me pasa pelota, ao contrario. No, quero dicir, para min é unha imaxe icónica. Eu vina e cando a vin
E claro, e me parece, volvo de antes, non? Da utilización da música, hai un movimento de cámara que está rodado antes de buscar a música, non? Entonces, aguantar na vaca como aguanta o plano ata que marcha para lá, e non é un plano habitual en ti tampouco, non? No teu cinema. Non, bueno, sí que define un pouco isto que falaba antes, non? De equilibrar, digamos, as emocións, ou que esas emocións sexan un trampolín para a experiencia das imaxes, non? Bueno, non sei se hai alguén, 4 minutiños, creo que eu xa dixen moitas parvadas, se hai alguén por aí. Hola. Se oye, no. Sí, se oye. Hola, gracias Oliver por tu tiempo. Hablabas cuando decías que tenías un metraje hecho, pero no habías montado porque te aburre. Ese aburrimiento es inconformismo porque cuando tienes algo ya resuelto, ya no quieres acabarlo. Como si te aburre rematar una película porque ya la tienes resuelta. Es inconformismo y te obliga al espectador a darle un final, tú ya la tendrías acabada antes. No sé si te entiendo bien. ¿Estás hablando del corto este que al final no monté? No, hablo de la del sí, porque decías me aburre. Digo, si ese aburrimiento es inconformismo, porque a veces cuando ya tenemos una cosa resuelta, ya nos aburre acabarla para el espectador. No, yo ahora mismo no, o sea, no soy así. A mí me parece que hay una responsabilidad y que obviamente sí, o sea, ahora mismo hago películas que están financiadas y es dinero público y, hostia, no me puedo permitir en plan, ala, venga, mi onanismo aquí y tal y la dejo ahí, ¿no? O sea, hay que hacer las pelis, hay que acabarlas, hay que acompañarlas, las acompaño mucho, me encanta acompañarlas, me encanta que las cuestionen. No. Eu creo que te referías en rodaxe, ¿no? O comentario que fixeches de que cando estaba rodando, ¿no? Que esta xa está, ¿no? Non imos volver a rodar. Bueno, sí, intento obviamente que haya cierta ambigüedad o polisemia, ¿no? Me parece que ese es el poder de la imagen, ¿no? Y que dispara sentido en mil direcciones, ¿no? Por lo menos hay que cuidar que sea así, ¿no? Pero no, me aburro cuando ruedo porque tengo un lado un poco punk, ¿no? De qué es esto, ¿no? Como miro para atrás y veo tanta peña ahí, ¿no? Algunos así de brazos cruzados, ¿no? No sé. Pero nas rodas está todo o mundo traballando, Oliver. Sí, nas miñas, sí. Ah. Alguén máis por aí? De Fiore del Emilio una notte de Pasolini, cuando en la piel de Giotto y viendo el muro en donde se va a hacer el fresco, Pasolini dice... ¿para qué hacer las obras si es tan hermoso soñarlas? No, en fin, es una tontería, pero es que me acuerdo de esto, lo he escuchado. Sí, o sea, sí que perdí ambición, cosanos también, estoy como, no sé, estoy, no sé, cada vez con más menos ruido, ¿no? Como, ¿para qué, no? ¿Para qué? ¿Qué preguntas hay que hacer si sea manifestación clara, no? No sé, que... sí, a noción de servizo sí que está como coñendo forzo. Que pasa que teño dúbidas se as películas que eu faga teñan, non teñan verdadeiramente unha necesidade de facelas, esencial. O sea, que, é dicir, que non sexa un proceso de transformación meu. Teño a sensación, non é un medo, pero teño a sensación de que sería como convertir o cinema para mí como unha profesión de, ok, fago películas, a ver cal é a miña próxima película. Ata agora non é así, son películas que preciso facer. Pero a ver, o mellor, o amor polo oficio fai que sexa un bon artesán, non? E que fago traxes, son un bo costureiro, e ok, pero non sei. Creo que faltaría certa forza nas pelis. Creo que Andrea... Yo pensaba que
por ligarlo con la anterior, que no sé si son los cuentos de Canterbury que terminan con un por el placer de narrar, ¿no? Que es como otra, otra buena frase de la obra de Pasolini. Quizá también ese placer de narrar te impulsa a coger la cámara, ¿no? Yo quería preguntarte, porque esta mañana hablábamos del trigo, ¿verdad? Que Tarkovsky plantó para llegar a esa imagen, a esa altura, un tiempo de espera, y por lo que yo tengo entendido, también tuvisteis que esperar por ese incendio, ese fuego, ¿no? Entonces, quería preguntarte por ese periodo y que a lo mejor en ese rodaje sí que no había aburrimiento, ¿no? Sino que había una adrenalina. ¿Cómo te enfrentas a esa toma única, a ese ahora o nunca, ¿no? No podemos repetir o tenemos un tiempo muy limitado para conseguir estas imágenes bellas y monstruosas al mismo tiempo. Bueno, soy menos free control que Tarkovsky. Afortunadamente para mi salud, desafortunadamente para mi obra, que obviamente es incomparable, ¿no? Pero bueno, hay veces que sí que tenemos bastante, bueno, obsesión y sí que buscábamos ese grial, ¿no? Esa imagen, ese fuego. Y aí o tempo era coller a Mauro para que non se metera demasiado, sí, no lume, o sea, ¿no? Precisamente, era extremadamente excitante estar en esos incendios y, o sea, porque el fuego, claro, es indescriptible, estás en un incendio y ya es un poco polémico esto que voy a decir, pero tienes ganas de volver después, ¿eh? O sea, te llama, te hipnotiza, te posee casi, ¿no? Y claro, cuando estábamos allí filmando en ese momento, o sea, teníamos también la sensación como pescadores de que estábamos como pescando, estábamos en un caladero de imágenes totalmente nuevas, ¿no? Era como las luces de los cascos de los bomberos con el fuego, con el negro, la oscuridad, era un trance. No, pero no sé qué me has preguntado. Un poco eso, ¿no? Porque sí. En algún rodaje te aburres, pero en alguna... No, eso era... Y además mi dire fotos como está muy en el control y son los momentos en los que disfruto más trabajando con él. Que él no puede parar la realidad. Él está obsesionado por parar la realidad, controlarla. Hay veces que está haciendo un plano y coloca unas botellitas y tal en el plano y es como, ¿qué estás haciendo? ¿No? En cambio, en el fuego era como... Vamos, o sea, vamos a surfear con la vida, ¿no? Con la muerte, con la realidad, era rock and roll. Y es algo que me gusta de él, ¿no? Que está loquísimo, Mauro. Pero, está loquísimo, es precisamente lo que nos abrió las puertas del fuego y lo que hizo que los bomberos nos ayudaran como nos ayudaron. Que, claro, ellos dijeron, buah, pero esta peña, o sea, ainda están máis tolos que nós. O sea, claro, por facer ben o seu traballo, son capaces de meterse no lume sen cascos, o sea, ao final íamos, pero en plan... Hay que acabar, pero esa lenda de que alguén tivo que tirar de Mauro, porque Mauro estaba tan metido na imaxe no que se estaba pegando o lume e que houve que quitar. Pero ti sabes cantas botas tivemos que tirar? De que se queimabas, o sea, se despregaba a suela de tal. A primeira brand que estivemos filmando, porque estivemos dúas campañas, tivemos un bombeiro que nos dixo, o sea, ao final dixo, mira, non volvo a traballar con vos na miña vida, vamos, o sea, que non estáis tolos, ¿no? Bueno, temos que acabar, rematar, sí, a tolería, sí. E o amor están moi próximos. Non? Hai un amante, o amado, o amor, ¿no? O tolo, non? Son como o neno, non? Hai o inconsciente, o que non mide, o hai algo aí, non? Pues veremos a seguinte tolería amatoria en After. E grazas a vos por vir, a escoitarnos. Grazas a Oliver, grazas ao Fic Bugueu por deixarnos esta oportunidade desta conversa. E nada, bueno, un aplauso para... Sí. Hola, ¿eh? Perdón, non sei se hai prazas, tickets para Zércalo, para a película Pretendes que vela. Aproveitar esta oportunidade e parabéns ao Festival de Bo por esta programación tan exquisita. De verdade que é un privilexio que haxa esta película esta noite, que vamos, estou emocionado con as ganas.
pues a por ella. Gracias.